Nós vivíamos no distrito 14, chamase Avenida do General Leclerc, porque foi o primeiro que entrou en París, na alcaldía de París, ou centro de París, cos tanques e cos soldados republicanos españoles, que se alistaron na armada francesa en Argelia. E o General Leclerc era o que mandaba justamente esa división. E os soldados e todos os tanques que entraron os primeiros en París, a liberación de París, tiñan nombres: Guadalajara, Toledo, Madrid, tiñan todos nombres españoles. E viñan justamente bandeira republicana española no tanque e bandeira francesa, tricolor francés. E chegaron ao Hotel de Ville os primeiros españoles, porque xa eran tanquistas, xa eran militares en España, xa coñecían a armada, xa sabían guerrear, xa eran valientes. E nós vivíamos justamente aí, nesa zona, que é a Avenida do General Leclerc. E na puerta, como hai das puertas de París, nas entradas de París, se llama Porta dos Orleans. Aí é a carretera para vir para España. Aí se coge a autopista, te coge todas as carreteras para vir para España. E quer vir por a carretera nacional, la Nacional 10, ou a autopista, aí se coge. Así es que éramos os españoles máis cerca de España, en París, que decir. A victoria do exército franquista no 1939 obriga ao exilio a milleiros de combatentes leais á República. Neste contexto, Francia reacciona creando campos de internamento nos cales albergará ata 550.000 persoas que fuxían da represión dos nacionais. A maioría deses campos foron construídos ás presas, apenas uns barracóns insalubres e aillados preto da fronteira. Non tiñan auga potable, nin condicións sanitarias mínimas, e case ningunha comida. Moitos morreron de malnutrición, enfermidades varias, por tortura ou asasinato. Parte deses refuxiados ofrecéronse a loitar nas filas francesas cando Hitler invadiu o país, e só así gañaron os papéis de refuxiados políticos que lles sabían permitir sobrevivir nun país que, de principio, os tratou como a delincuentes. Eu nací aquí en Cabo de Cruz, un barrio que se chama Bandía ao Río, un montón de rapaces, aí xogábamos, e xogos que hoxe non existen, e non había outra diversión, e pasábamos ben, xogábamos ao balón, á pelota, bolas de trapo, claro, que non tiñamos outra cousa, facíamos bolas así, ben con cordeles, e con así xogábamos á pelota, os botóns, pois, nos arrancábamos para ir xogar ao tronco, e depois xogábamos á perra chica, co tronco, a sacar fora do circo. E todo iso se había terminado, dun golpe. Era como un páxaro enxameado. Da noite, cando tiña 14 anos, pois meu pai, que estaba en Francia, nos reclamou a miña nai, mas a min. Foi o día 2 de outubro de 1949. Meu pai xa estaba na fronteira esperándonos. Naquela época, no 49, non existía emigración. En Francia eran refugiados políticos da Guerra Civil Española, eran republicanos. Marchaste de aquí para Francia que non querías ir, que non querías non quería, non quería ir. Non quería, porque eu estaba ben con mi sogra, agarraba ao pómola, ao que encontrara, agarraba, non quería ir. E todo o mundo tira por aquí. Todo o mundo tira por aquí, pero... Ele agarrado así con que non quería. Meu abuelo chorando, miña abuela chorar, Pablo Francisco, o vapor, había o vapor daquela época. Xa son horas, o barco vais a marchar, tal e cual, e depois hai o tren. Desprenderon e marchei á escola ali para aprender o francés. Estuve un ano. E despois xa fui unha escola de aprendizaje. Estuve ali 3 anos aprendendo unha profesión. Salín co diploma e xa no outro día xa podía traballar onde quixera, porque naquela época había moito traballo. Estiveron ali en campos, ali en Barcarés, estaban gardados por senegaleses. Cando o abuelo marchou para o campo, estiveron moitos anos sin saber noticias dele, dando por morto. E depois unha carta que estaba vivo. Apareceu o carteiro, Francisco está vivo, Francisco está vivo. Estaba escondido por aí onde podía. E como os falangistas andaban en busca del, buscábano en todos os sitios, pero o que non buscaban era ao lado da casa que estaba. Sí, cortilla de porco. E a nai de Francisco iba lle levar de comer ao porco. Tiña un doble fondo, e levaba tamén de comer a meu pai. De comer a... É un falangista, mas sanguinario, que había porta con porta da nosa casa. Pero eu tuberculoso de molladuras. Os que matou os vía no pé da cama. E a min, ese asesino, que era un asesino, ese, me sacou a pistola a min.
E puxo a pistola, era pequena, puxo a pistola aquí. Dice, miña minha abuela, mas a miña nai, onde estaba meu pai? Se non me mataba a mí. Pero non lle dixeron. E meu avó colleu un pau que tiña ali, unha punta, que tiña ali, e cerrou a porta e dixo, te matas ao meu neto, pero ti non sales vivo daqui. Asesino, cabrón, desgraciado, ti non sales vivo daqui. E soltoume. Dixeron, se alguén, republicanos, se quería alistar no ejército francés. Ese meu pai foi un deles, que se alistou de Alsacia, por esa zona, o levaron. Os alemáns rodearon, porque a línea Maginot, todos ao rodear, colleron a eles tamén, todo o batallón francés, onde estaba meu pai, e o levaron no tren xa de noite a Estrasburgo, pois a matause. E estuvo 5 anos deportados, campo da morte, onde morreron moitos españoles, de fame, de paus, de todo, de frío, de suplicios, lle pegaban, na neve descalzo, no hielo, morrían. A famosa canteira. A famosa canteira. Había unha canteira Unha canteira moi alta, moi alta, había que baixar unhas escaleiras grandes, unhas escaleiras moi, non sei se eran 200 escaleiras que había que baixar, baixaban ali, e despois tiñan que subir cunha pedra roja. Para arriba as escaleiras. Eu que non podía máis, non é? Se lle daba unha patada para baixo, ese xa desaparecía porque non podía subir coa pedra que tiñan. E literas, non era como nichos. Pois enfrente había o crematorio. Algúns iba vivo ao crematorio. Había cámara gas, estaba nun subterráneo grande, como se foran duchas. Encima deles, encima no eso, estaban o salón do cine, e os aqueles e todos onde eles, os alemáns, o exército alemán, o pasaban ben e o aquelaban, ali estaban Os eses, ali estaban unhas butacas, con salos de cines, Cando liberaron, que foi o 5 de maio do 45, os cadáveres, todos os cadáveres que había, as fosas, todo cheo de cadáveres ali, de esqueletos, aquilo era algo en fin, que unha persona humana que non era penoso. Conseguiu salvarse, que é eso, non? comendo base de tortigas, as comidas que lle botaban as galiñas, porque despois nos campos, algúns prisioneros levábanos a granjas que debía de por ali a traballar. E aí eles aproveitaban, cando lle botaban a comida aos cerdos ou as galiñas ou eso, eles, cando os dueños da granja se marchaban ou non estaban, iban correndo a comerse a comida dos animales. E algúns, de tanto que iban e comían tanto, algúns morreron. Terminouse a guerra, os liberaron e ele veu para Francia. Ao cabo de pouco tempo, uns anos, pois foi cando nos reclamou a mí, a miña nai, a Casa de Galicia de París, e foi na cafetería Royal, na avenida de la Ópera. E facíamos, pois se formou un coro, tínhamos gaiteiros, o equipo de fútbol. Eu era refugiado político na época, porque estaba sob a protección de Ginebra, da ONU. Pai, como estaba na armada francesa, xa era un combatiente, xa tiña esa categoría. Comprendere unha carta de residente, claro, como un refugiado político. Se che pasaba calquera cousa, estaba máis protegido, porque ti estabas sobre o convenio das Nacións Unidas. En total, en Francia, traballei 28 anos. Nasceu no 68, na famosa revolución da primavera francesa. Correndo coa barriga así, correndo polas calles de París, con todo aquel que había, con todo o follón, ali non se sabía por onde se iba, por onde tiñas que ir, porque aparecían por todas as calles, xente correndo, te corren para a casa, non sabíamos por onde ir, cunha barriga así. Eu cheguei ali e vos berrei, pero que facedes aquí? Vos non estades nesta situación, co jaleo que hai aquí, pero era un peligro. Non sabíamos que era un peligro. Na Bastilla corría como, bueno, ali había que correr, senón os RS pegaban cada pau.
Eu non sei se perdi os zapatos, pero no outro día estaba a Praza da Bastilla, que é enorme, chea de zapatillas, de zapatos e todo aquilo era... E, bueno, cheguei á casa desesperado, víteres por todo o sitio, aquilo era unha revolución, sin tiros. Pois levantaron a do 15 e fixeron barricadas, e aquilo era impresionante. Eu na miña empresa estuve un mes de folga. A empresa estaba nun departamento, nun taller aparte, como profesional, que facía un material para a primeira bomba atómica francesa, que puxeron en Argelia, no Sara, argelino. Os do xeito daquela época da Sardiña, que andaba ao xeito. Pero como digo, naquela época, nos anos 60, mira como está hoxe. O malecón ali e todo eso, xa non existe nada disso. Francia eu vim no 80. A miña muller, a Maselas viñeron antes que a min. Estuve en 15 anos... E cando chegastes aquí, saliste do coche... En Orense, cando vim en Galicia, salí do coche e empecé a chorar. Cando vim a miña terra.